profes estamos fartas de propaganda, fartas de mentiras. Debemos ir a folga por recuperar as horas que nos foron recortando, tamén para que podamos axudar aos nenos e nenas que máis o necesitan. A educación, formar, estar en contacto co alumnado e non facer de comercial con empresas. Parece que non se moven as sustitucións, cando hai sustitucións pendentes de dar. Dos 5 anos, 4 deles nunca cobrei o verán. Nos primeiros anos nin siquiera cobrei o paro. Fóronnos todos os anos aumentando alumnado nas aulas, fóronnos recortando profesorado. Compañeras, compañeros, vémonos o 25 nesta manifestación que vai ser histórica. É o momento de irmos xuntas, pedir máis atención á diversidade, pedir máis tempo para termos reunións, para preparar os cursos, non estar sempre coa lingua fora. Non aos recortes, non á censura, non á propaganda e non á burocracia, e si as condicións dignas de traballo, a baixada de ratios, a recuperar o horario lectivo e a máis especialistas e persoal para atender a diversidade.